Ola e un saúdo a todos os celtistas e a todas as celtistas ao longo do mundo. Seguro que non agardabades un Bar Celeste en directo hoxe venres, día 30 de xaneiro, despois do empate a 1 do Celta en Belgrado, xa sabendo quen vai ser o rival nese playoff, pero aquí estamos mentres aguante internet tamén para probar un pouco se o servizo de internet aquí está a funcionar ou non. Bueno, en Suecia, díxome o meu bo amigo Joaquín El Cumbias que, bueno, tiña un pouco de tempo libre esta tarde, así que imos darlle a benvida dende Suecia. Joaquín, que tal? Como vai todo? Boas tardes, como andamos? Pois, bueno, é que non hai mellor plan de venres tarde que un Bar Celeste. Ese é o mellor plan que existe, claro que sí, por suposto. Entón, pois, de que temos moitas cosas de que falar, Antón. Son tres Sí, partidos, tres partidos en 7 días para o Celta de Vigo. sí, 3 partidos en 7 días e despois un partido fronte ao Xetafe este domingo que non vai ser tampouco un partido sinxelo. Estábamos a falar antes de comezar o programa que semella que hai máis neve en Tennessee que no sur de Suecia. Posiblemente, porque aquí temos unha pequena capa de uns 5 ou 6 centímetros que rapidamente é limpada e non afecta a calidade da vida, máis de que se queres dar un paseo agora co vento e os menos 3 graus que fai, pois non é a mellor idea. A mellor idea é quedar na casa e gravar ou escoitar o Bar Celeste. Bueno, pues aquí estamos, bueno, chegamos a estar a -15 aquí en Tennessee, por iso, pois, as infraestructuras non están preparadas para no sur dos Estados Unidos para este tipo de cousas, bueno, por iso non puidemos emitir Bar Celeste este luns ou martes, normalmente é o martes, pero este luns tentámolo e non funcionou, pois aquí estamos o venres con Joaquín, e tamén penso que está en Madrid, pero non estou seguro, penso que sí, o noso amigo Martín Sí. González. Que tal, Martín? Boas, sí, estou aquí na meseta. Nevou un pouquiño, Ía un dicir, chisco onte, sí, que pilloume na ofi. Ou non, mércores. Ni máis, xa non sei en que día vivo. Pero, amainou, fai frío, pero non tanto como por aí, imagino. Rubén, vamos a ver. pero por favor, di aquí Rubén Rubén. Moura, en oitavos, vámonos para casa. Primeiro, estás asumindo que imos pasar seguro. Claro. Segundo, estás asumindo que imos perder se pasamos. O Pero para tal mí, non se sabe. o gracioso é a mensaxe. Hola, buenas. En octavos, a casa. Claro. Hai que facer o contragafe, É imposible. Minuto É un. imposible pasar en Grecia xa o estadio este, a tumba, é imposible de superar. Estabas falando diso fora de cámara e, claro, se gañamos tocaríanos ou Lyon ou Aston Villa, non? Pero a eliminatoria nunca se sabe quen gaña. O mellor, en competición de 40 jornadas, claro, non temos nada que facer contra Aston Villa, pero complicado. en 2 partidos podemos pintarlles a cara, nunca se sabe, non? Claro, en 2 partidos un nunca sabe, é máis fácil ou máis difícil, porque ás veces cando xogas a un partido, pois todo pode pasar, non? En 180 minutos é moito máis tempo, pero ao mesmo tempo, pois o Celta se pasa esta eliminatoria fronte ao PAOK, pois terá que ir enfrontándose cada vez a equipos máis complicados, non? Entre eles, pois, o Lyon, en este caso tamén podería ser o Aston Villa. A min realmente de pasar esa eliminatoria, xa sabedes que a mí me gusta moito o fútbol inglés, así que a min me gustaría que o Celta xogase fronte a un equipo da Premier League. Pero bueno, non adiantemos cousas así, porque claro, ainda hai que ir a Grecia. Onte houve un partido que, en principio, a min pareceu un partido un pouco deslucido, realmente, non foi un gran partido, non? Dende o meu punto de vista, o mellor non estades de acordo, pero o golazo de Fer López, vaya xeito, Joaquín Martín, de voltar o Celta de Vigo, semella que por o de agora, por 6 meses, pero vaya xeito de regresar, non? Sí, para min, por se alguén está vendo este programa totalmente desubicado, pois estamos grabando isto a 30 de xaneiro, o Celta xogou onte, empatou 1-1 en Belgrado, un partido en que fallamos 2 ocasións a porta vacía, sen porteiro, Sí. E que marcamos o gol máis difícil da tempada cun Fer López que fixo unha homenaxe perfecta aos mellores goles de Ricardo Quaresma. Un tiro de exterior
unha calidade técnica vamos, en estático que eu, vamos, pegueime botando brincos e celebrando 2 minutos e cando voltei a ver o partido xemos un 1. Que non precisou pulo realmente para rematar. Recibiu o balón e coa esquerda sen moverse, sen pulo de ningún tipo, meteu o exterior, o empeine, e unha comba impresionante estilo Beckham. Bueno, que Beckham, mellor que Beckham, e vaya golazo. Algo increíble. Os que son vos, a verdade. Eu non puiden ver o partido, creo que non subiran o resumo incluso esta mañá na canle do Celta. Mirei o gol, o que nos meteron en contra tamén. E claro, dache esa sensación de que non souberon utilizar o potencial de Fer para nada nos Wolves, que é algo que pasa moito na Premier, non? Fas o desembolso e despois verás o uso que lle das ao xogador. Dende logo parece que caeu de pé, porque había o run aínda en parte da afección, creo que as voces calaron xa, o que é mellor para todo o equipo. É verdade que non son nin 6 meses, en realidade quedanlle 4 meses aprox, non? Se a Liga remata a finais de maio, pero ten tempo de abondo. O acoples ao ten perfectamente o sistema de Giraldez, a peza que nos faltaba, vaille dar relevo dependendo do partido, estou seguro, se esa Aspas aí na media punta extremo ou se esa como ese volante ofensivo estilo Ilaix, é bastante polivalente, Fer. O sea, no pouco que vin xa se veía como rompía liñas o cabrón. Con esas conduccións, madre mía. Foi unha locura de partido. É un xogador que me mola moito como leva o balón nos pés, ten como esos xogadores que dis ten un arte especial, non? Mola velos. Calidade que desborda calidade, Fer. A verdade é que se tiñamos dúbidas de home, como voltará despois de non xogar, tal, como... É o que decía Martín, o que é moita calidade, é unha exageración, o sea, o que fixo onte Fer López, as conduccións, os controles, os pases, que cambiou o partido. Foi un... Para min, Antón, podemos falar desto máis adiante, para mí foi un bo partido do Celta. Eu non dixe que fose malo, simplemente foi un partido que a mí non me pareceu moi atractivo realmente. Sí, a mí gustoume moito como xogou o Celta, Gustoume como sacou o balón, gustoume o partido de carreira moito, gustoume o partido de Javi Rueda especialmente. Bueno, foi un bo partido do Celta. Tampouco creo que fose unha... Deume moita mágoa porque fixemos unha gran xogada na primeira parte, que sería un gol moi bonito colectivo de Borja Iglesias e que non pudo entrar. Pero para mí foi un partido, bueno, tampouco unha exhibición. A partir de... Aí sí que teño que diferir, porque a partir de que entra Fer López, cando un ve unha calidad diferencial dese xeito, Fer López estaba escalóns por enriba do partido. Sí, e antes do gol tivo un par de arrancadas moi interesantes que finalmente non remataron en nada, pero que unha conducción de balón, unha rapidez, tamén visión de xogo, e despois ese gol, pois claro, non pode voltar un de xeito máis doce, non? Despois de estar na Premier League pois prácticamente sen xogar, anecdótico, sí. Totalmente anecdótico, pois voltar, non? Eu realmente estou entre os que están moi contentos de ver a Fer López de volta. Sei que hai parte do celtismo que o critica, que non está tan contento, etc. Supoño que algúns cambiarían a súa opinión despois dese gol, non sei, pero eu tamén sou dos que digo que evidentemente a pasta, os cartos, pois falan moito, non? Teñen moita importancia. Pero un xogador como ese, Martín, Joaquín, é unha verdadeira mágoa que por cuestións económicas o Celta non pudese aguantalo a lo menos un aniño máis sen ter que sair a Premier League como saiu, porque tería sido, eu penso, un elemento importante nesta tempada no equipo de Claudio, non? É que hai que dar coa tecla para en medio prazo xa, se posible o ano que ven, outro verán, non andar a perdas, non ter que vender activos así, que ademais se devalúan, cando sabes que a competencia vai dicir, claro, o Celta necesita vender, entón podemos facerlle ofertas máis a baixa, non? Parece que tomarse bastante serio o tema do límite salarial, que se está recortando por ali. Tampouco que sirva de excusa para que baixe a calidad de plantilla, dende logo hai que ser críticos co que se fai dende arriba. Pero, bueno, a disfrutalo estes meses, dende logo, a posteriori foi un erro.
como se volve ao Reino Unido non vai volver á mesma competición porque está máis que visto que os Wolves van descender a Championship a ver se deixan outro aniño aquí a fer, pero bueno, se segue coas actuacións como a que fixo onte van de caer ofertas seguro. Van a fichar otro equipo seguro. Bueno, vamos, íbamos a ver, porque todavía le va 30 minutos no Celta, pero... Sí, claro. Podes marcar mañá que non volverá a xogar. Claro, pero o tema é que como siga hasta este nivel, os 25, vamos, virá un club calquera da Premier ou bueno, a Premier ou un grande de Europa e pondrá, pois, que pagou o Wolves? 25, pois pondrá 35 e levarás... Bueno, é que é complicado. Falamos tamén ao principio da... bueno, é que temos moitas cosas do que falar, realmente. Non? Pero tamén non falamos do Lille, non falamos do partido da Real Sociedade no VAR. Sí, claro, pero... é que iso ia ocorrer o luns, pero claro, non houve posibilidade e podemos tocar... Mira, ese sí que mirei, podo aportar algo máis. No, pero eu penso que para, de algún xeito, para mesturar eses dous partidos, a vitoria fronte ao Lille, que foi épica realmente, despois deste empate fronte ao Estrela Vermella, porque iso de Crvena Zvezda é como en serbio se di Estrela Vermella ou Red Star, ¿no? Que, por certo, a min gustoume moito o estadio. Había unha panorámica do estadio que me gustou, pareceume moi fermoso o estadio, e despois había unha pancarta aí escrita en caracteres cirílicos que decía algo así como a Estrela é a miña familia. Portáronse Dede tamén, non? Parece ser que enviou o Estrela Vermella ao Celta información meteorolóxica durante a semana, dice a Claudio, que tamén en redes sociais mirei que suberon o mítico post así agradecendo a visita dos aficionados de Vigo. Non sei, a verdade. Parece que non houve incidentes, o cal se pregou. Excepto entre Joel Lago e Arnautovic, non? Bueno, sí, pero que Joel Lago... bueno, claro. Non o biches, Martín. Mira, Martín, como... No, pero sí que Lin que lle fixo unha marcase moi boa, non? Que bo partido de Joel. Quería contar, narralo dun xeito así, pero vamos, a tensión que tiveron Joel Lago e Arnautovic, vamos, non a tivo Ilia Topuria con ningún rival na UFC. Foi un partido entre o carniceiro de Teis, iba a chamar a Joel Lago. No, foi un partido de certa tensión entre Arnautovic, que é un xogador tamén que dado a perder os papéis, e Joel Lago, que é o noso pitbull. Pues sí, para eses escenarios está moi ben, Joel. Non xogou mal, falta... non, de feito, el link que o mellor da zaga, non? Pero ten como esa mala leche que está ben sempre que a canalice guai. Eu creo que ten dabondo condicións, ainda que non sexa moi alto para ser central de carreira no Celta, e que a mala leche pois que a utilice na súa medida, que pode ser algo moi beneficioso. O único que non se cargue de cartóns por ninguna razón. Pero aparte diso, eu fagolle confianza, verdade? Xusto ia dicir que podíamos mesturar eses dous partidos do Lille e do Estrela Vermella para aproveitar tamén e facer unha avaliación de como vai a campaña do Celta na Europa League, e xustamente vexo que por aquí abaixo aparece Antonio García Teijeiro. Que tal, Antonio? Home, o que faltaba. Tens tempo para comentar. Canto tempo, Antonio. Estás ao revés. Hola Martín. Parabéns polo tempo sobre Borja, e ademais encantado de ser compañeiro de Amnistía Internacional. Un placer, como sempre. Encantado de que che gustara o artigo. A verdade é que é un tema que ten que sair a palestra sempre. Orgulloso de que haya xogadores como Borja ou Bellerín que falen destes temas. E que haxa persoas como a ti tamén é importante. Por certo, Antonio, estás ao revés. Mira, o mellor é cosa mía, pero... No, está ben, non? Eu vexo ben. Non sei... Ostras, miro a Antonio ao revés, por algunha razón. A ver, vou entrar en YouTube. No, en YouTube sae correctamente. Vale, debe ser cosa do StreamYard. Sí, debe ser cousa da plataforma que utilizamos, pero bueno. Igual Antonio estaba como raro, non? Celebrando as victorias así. Claro. Hola, Joaquín, que estaba saludando a Martín, pero
a min te saúdo a ti, no, porque Martín me sorprendeu co artigo e sobre todo saber que era de Amnistía Internacional, que teñas, que iso me alegrou moito, ademais. Si, levo temiña de redes, teño que avisarche se hai algún eventiño que che pille preto. Véñense cousiñas este 2026. Pois bueno, quen non o saiba, Martín escribiu un artigo no Nós Diario sobre Borja Iglesias e toda a situación que tivo que soportar últimamente, últimamente xa dende hai tempo, e utilizamos o artigo, limos o artigo e publicámolo como un vídeo no que eu lía o artigo aquí no Barceleste. Te complementa moi ben co que escribira eu no Faro de Vigo. Sí, que te escribiches, Antonio, tamén un no Faro hai un tempo. Sobre o gran Borja. E bueno, se alguén non leu o artigo ou non escoitou, temos un vídeo na canle do Barceleste onde podedes escoitar o contido dese artigo. E xustamente, Antonio, estábamos a comezar a avaliar como vai a campaña do Celta en Europa despois dese posto número 16, esa clasificación para os playoffs e por suposto, o rival, que é o PAOK grego. Podería ser o PAOK ou o Lille, dous equipos contra os que o Celta xa xogou e agora ten que xogar de novo. Pregunto vos os tres como valorades o que vai de campaña do Celta en Europa. Eu, brevemente, creo que todos estamos un pouco decepcionados co partido que se fixo contra o Ludogorets, pero aparte iso, notable campaña, sobre todo tendo en conta que nos faltaba esa peza que representa a Fer López, o famoso enganche que pedía Claudio dende verán. Mais alo diso, eu creo que fixémonos fortes nun tramo da tempada na que na Liga non se gañaba nin por activa nin por pasiva en Balaídos. En Europa League obtiveronse, creo, 2 victorias 3-0, moi sólidos, consolidando ser cabeza de serie, creo, ¿no? Sendo 16avos. Gañamos o Niza, o Pau, gañamos en casa e o Niza tamén. Sí, despois perderamos, non? O Bolonia fora en Vigo. Eu creo que en xeral, notable. Parece que os directivos da REF nos tiñan como a 28 ou 29. Superamos esas expectativas. Tamén che digo moi baixiñas. E a dalo todo. Non estou de acordo aquí con que nos vaya a tirar si ou si o Aston Villa ou o Lyon. Podese compartir contra calqueira. Podemos perder como só fixemos contra o Elche e gañar o Real Madrid. O tema de estar acertados no día X, ahora aí. Claro, e ademais hai que pensar primeiro no PAOK antes que no Aston Villa ou o Lille, claro. Bueno, a miña opinión está... digamos que o partido do Lugodores marcou un antes e un despois. Eso é un problema, foi un problema moi gordo que agora non estaríamos pensando no mesmo que estamos pensando. Que nos vai a tocar despois se eliminamos a PAOK. Creo que ese partido foi tremendo, foi un erro tremendo de Carlos Giraldez, pero non imos estar mortificándonos continuamente con iso. Imaginades ahora nos con 16 puntos, non estaríamos na mesma situación. Eu creo, sinceramente, que o Celta, dado o niveliño que hai en xeral, cumpriu. O Celta, se quedase fora nas primeiras rondas, sería para min unha decepción enorme, sí. Pero teño que recoñecer que ter pasado esta primeira fase, eu creo que está moi ben. O Celta competiu en todos os partidos, sí. Pudo gañar ou perder, equipos, o Bolonia, por exemplo, aquí nos fastidiou enormemente porque xogou mellor e porque se notaba que era un equipo moi feito, pero en xeral o Celta competiu, de feito non perdeu, menos o primeiro partido con Stuttgart, o partido do Ludogorets, eu creo sinceramente que o Celta competiu. Que puido ser mellor, evidentemente. Que pudo ser peor, pois tamén, porque o partido que se lle gañou ao Lille, a mellor se xogan 5 partidos,
non se gaña así desa Sobre maneira. todo nestas condicións, non? Xogando con un menos. Claro. Claro, por eso digo, entón, bueno, unhas cousas, digamos, que compensan coas outras. Totalmente. E eu, personalmente, satisfeito completamente non estou por culpa dese partido do Lugo Ludogores, pero sí, digamos que non estou defraudado, non fixemos o ridículo nunca, salvo ese partido, pero tamén por as circunstancias, non? Entón, bueno, pues agora nos toca PAOK. Bueno, pues non vai ser unha eliminatoria fácil, non esquezades que o PAOK gañoulle ao Betis no partido de ida. 2-0, sí. E aquí perdeu 3-1, recordo. Pero vai ser un partido difícil porque en Europa calquera te pinta cara. Calquera che pinta cara. Eso está clarísimo. Teron resultados increíbles. Como se pode comprender que o Pau gañase 3-4 en Lille? Sí, claro. Pois así pasou. Veñen con unha boa xeira. En Salónica ainda non perderon, pareceme. Por eso digo, entón, o sea, para rematar, dicir que ese partido, esa eliminatoria, hai tomala moi en serio, que deberíamos pasala en principio, pero que non vai ser doado. E logo, o seguinte partido, se nos toca el Aston Villa, eu son absolutamente pesimista. Nos toca o Olympique de Lyon, veremos, pero Aston Villa é un gran equipo nestes momentos, está moi serio. Está xogando de maravilla, está aí loitando na liga inglesa, está arriba de todo, e é un equipo moi ben feito e ademais ten un gran adestrador, porque eu non teño a menor dúbida que o adestrador do Aston Villa é fantástico. Unai é moi bo, hai que recoñecelo que é moi bo. E, bueno, pois eso, decir, digamos que correcto. Respondemos aí a Antonio Pérez que ven Fer López por 6 meses, que serán realmente 4 porque é o que queda de tempada, e despois xa veremos cal é o futuro de Fer López, que probablemente non estará no Celta ese futuro, pero bueno, nunca se sabe absolutamente nada. Joaquín, como viches ti este Celta europeo polo de agora? Pois, bueno, eu creo que, sobre todo tendo en conta, porque o nivel medio dos equipos da Liga, ostras, eu creo que o Celta cumpriu con creces, eu sobre 10 daríalle un 6,5 ou un 7, porque a posición non é mala, temos a volta en casa, por menos dentro de esa media táboa de ali, gañamos ao privilexio de xogar a volta en Balaídos. Con partidos, bueno, como o famoso Ludogorets, que eu creo que máis por erros individuais que por outra cousa, porque por ocasións o Celta debería levarse ese partido eu creo que, perdoa Joaquín, pero eu creo que foi de partida estivo moi mal planteado e a defensa que puxo o Celta ese día, dous rapaces que tal, foron decisivos para que nos metesen 3 goles. E fixo por cuestións de Liga tamén, do partido que tiña despois o domingo, non? E palmamos os dous, sí. Ao final, a mí non me gusta moito de reservar xogadores, porque ao final nin o faz ben o primeiro día e o segundo non o tes asegurado tampouco gañar. Sí, pero bueno, sempre depende do físico. Ese centro de defensa foi nefasto ese día. E foi a chave fundamental de que o Celta perdise. Regalamos cando se quiso reaccionar, o Celta meteu 2 goles. Eso quería decir que pudo ser de outra maneira, non? Pero bueno, ya está. Para mí non foi, para mí foi máis eso, un accidente eso, a nivel táctico, a nivel individual, que outra cousa. Como non vi ningún partido, bueno, certo, o día do Bolonia vi un equipo moi superior ao Celta. O resto dos días, o do Stuttgart e tal, con todo, tivemos ali a última para empatar e tal de Brian, bueno, paso yo ben, pero o resto dos partidos para mí o Celta xogou moi ben. Quero resaltar o partido en Zagreb, 0-3 contra o Dinamo, foi un partido, vamos, un resultado inesperado para mí. E tamén a vitoria que tivemos o pasado xoves contra o 2-1 contra o Lille con 10, 70 minutos. Foi un exercicio de equipo serio tamén, equipo compacto. Vamos, con un balance xeral, pues, para min estar entre os 8 primeiros sería notable alto ou sobresaliente. Para min esta posición, pues, dame perso para un notable baixo, un 7. E bueno, ahora toca competir contra un equipo duro como é o PAOK. E logo en octavos, sí, claro que o Celta ten que ir con motivación e con ganas e tal, pero bueno, é certo que tocounos un lado do cuadro que se toca o Aston Villa vai tocar sufrir moito, porque é un equipo que non
vamos, se intento ver de forma obxectiva, é un equipo que vamos, para min, a diferencia entre o Aston Villa e o Celta é a mesma que o de Celta é un equipo de segunda división. É outra liga para min. Esto es, pode pasar? Sí, claro que sí. O Albacete gañou o Real Madrid e o Celta. pero non soy moi optimista. Pero bueno, que se hai que ir a Birmingham a berrar 4 cousas, irei. Pero primeiro hai que pasar a eliminatoria. Por suposto. Sí. Porque ademais o PAOK no seu campo é un equipo moi perigoso. Respeto absoluto ao PAOK. Sí. Non perdeu aínda en Salónica e pareceme que leva 7 de 9 victorias nos últimos partidos. No, respeto ao PAOK, que xa estou falando en que o Gallá pasemos, e a mí dame igual xogar contra Aston Villa, pero eu quero pasar o primeiro. E logo xa xogaremos. Pero sí, a verdade é que o cuadro... Eu quero ver o equipo, eu quero que me den vacacións dunha vez para poder ir a Balaídos. O tema vai ser mercar billete, porque eu creo que non vou atopar, porque se non é abonado, por sorte ou por desgraza, xa é difícil. Antonio, unha pregunta, Antonio. Viches o partido onte? Non. Viches os highlights, por lo menos? Viches os mellores momentos? O resumo. Sí. Eu creo que se tes tempo, se tes cousas que facer, pero se podes ver os minutos dende que entra Fer López, eu o vería. 30 minutos son, 30 minutos dende que entra Fer López. Porque fixo un partido de disfrutar, de disfrutar. Como podes, Antonio, describir o gol de Fer López que viches? Porque para min foi unha beleza impresionante. O gol de Fer López indica dúas cousas. Primeiro, que hai que tirar máis a gol en xeral e non estar mareando a perdiz un día e outro día. Hai que tirar, pode haber rebotes, pode haber rechaces, pode haber rexeitamentos, pode haber moitas cousas e hai que tirar. Se non tiras, non marcas, eso está claro. Se queres levar o balón a punto de penalti, iso é cada día máis complicado. Eso como primeira medida. E a segunda medida, teño que dicir que, bueno, é un detalle dunha calidade realmente excepcional. Sí. Excepcional. Ese pegar como lle pegou co interior. Sen pulo, sen ningún pulo. E enviálo onde o enviou, eso é de unha clase excelente. É que Fer López é un xogador, eu sempre dixen, moi elegante xogando fútbol. É cunha visión de fútbol verdadeiramente magnífica. Pero claro, volvemos ao de sempre, e non quero ser pesado. A Real Sociedade vende os xogadores despois de telos aproveitados 3 ou 4 anos. Cando xa son cracks, os vende e sacan moito dinheiro. Aquí o Celta non deixa que esos xogadores cheguen a ser cracks. E ese é o problema. O sea, Gabri Veiga debeu de estar algún ano máis no Celta. Por suposto, Fer López igual. Pero claro, con esta obsesión de vender e de facer uns presupostos que non entende ninguén, hai que vender sempre por 30 kilos. Es que eso me parece algo... Para min ese é o problema. Ahora, que pena. Fer López hai que aproveitalo mentras o teñamos. E mentras este aquí esos 4 meses, pois hai que desfrutalo e espero que dea todo que en principio esperamos todos que dea, non? Pero hai que facerse a idea de que en canto... Pero a mí o que me doe un pouco é que ahora veña aquí e se revalorice e logo estos tíos o vendan por 50 kilos a cualquier outro tipo e que pasa o de sempre. Ahora, non sei se sabedes que venden a Larsen por, non sei se 55 millóns ou non sei que, o Wolves, non? Barbaridade, sí. Que ben vai necesitar a pasta o Wolves agora que van probablemente, sen dúbida, case baixar a segunda división. Este é un problema xa para min de política dunha directiva que non quere reforzar o equipo de verdad e que o quere seguir mantendo aí, que estea en primeira e se acabou esa historia, non? Estou totalmente en contra diso. Creo que estamos, Antonio, por desgracia, a nivel económico, a nivel deportivo, estamos a 3-4 anos de alcanzar o nivel, se seguimos no proxecto de Claudio e tal, porque é que non é un problema só do Celta, sabes? Mira, o Carlos, estamos falando antes do programa, de Carlos Vicente, o posiblemente o mellor xogador do Alavés, marcha ao Birmingham, de Championship, da segunda división inglesa. Sí, é unha sangría... Como? Pero nós non somos o Alavés. Non, pero tampouco a Real todavía. Que? Quero dicir... Pero non somos a Real porque aquí non se fai verdadeira política de cantera como tantos anos leva facendo a Real Sociedade. Tamén a Real leva moitos cantos
cantos anos entrou a Real en Europa consecutivos? 7, 8. Sí, bueno, pero porque mantiveron esos Tamén, xogadores que tiña e logo acertaron con as fichaxes. Claro, iso tamén, que é Esa ten que importante. ser, para min, esa ten que ser a chave, claro, sí. política dun club de fútbol. Es decir, hai que facer forte o equipo, lo que non podes estar es cada ano cambiando as cousas, vendendo o mellor, alguén que che pode dar moito resultado á Real Sociedade. É un equipo que leva moitos anos traballando canteira, pero non canteira para sacar diñeiro, sino canteira para reforzar o equipo. E así se demostrou durante tanto tempo. Que despois non están sacando diñeiro tamén. Esa, Joaquín, para min é a diferencia entre un club que sí de verdad cree na canteira e outro que nunca creu, por outra banda, e cando empeza a creer, o que fai é vender a cada xogador bo que sai. E iso é o que está pasando. E tivemos moita sorte que Aspas non lle foi ben no estranxeiro, porque senón bueno, pero Aspas, fíxate, comprendo un pouco máis, porque era unha época que o Celta estaba peor económicamente e veulle ben. E aparte estamos falando un xogador que marchaba para o Liverpool. Sí, estamos falando de... E bueno, eu creo que aquel foi necesario para tal, porque era un equipo, é dicir, cando marchou Aspas do Celta. Pero estes xogadores novos, cando se di que se aposta pola canteira, teñen que conseguir que na canteira cristalicen. Unha vez que eses xogadores cristalicen, e hai que vendelos, porque hai que vendelos, pues perfecto, porque hai que sacar diñeiro. Pero non se pode a primeras de cambio poñer a toda a plantilla en venda, que é o que está pasando con este club. Aquí dá lo mismo que se diga que ten tanto diñeiro de cláusula, que tal e cual. Aquí, como haxe unha posibilidade de vender, véndese. Onde vai o diñeiro? Pois non lo sei. Esa é a realidade. E eu digo outra cousa. Gracias ao adestrador que temos. Porque sin este adestrador que lle está saliendo moi rentable, moi rendible para o Celta, porque está conseguindo, primeiro, o impensable con esta plantilla real que ten o Celta, impensable, e por outra banda está dando réditos o Celta, porque está, gracias a que el dá pasos, pues está vendendo xogadores, o sea, non se lle pode pedir máis a un adestrador, pero claro, isto vai chegar un momento que se vai cansar, porque eu son consciente de que Claudio non está contento con esta política. Bueno, moitas das declaracións que deixa, pois deixa bastante claro. Hombre, hai que saber ler entre liñas, claro. Que non está Miraste desa rolda de prensa de Fer, que basicamente estaba aireando os trapos sucios diante de Garcés, dicindo o do salario e de que el marchou porque hai cousas que non dependían de él e tal. Sí que se notaba certa tensión aí. Bueno, preguntaban por aí que se quedaría a próxima tempada, pero creo que témolo difícil se chega a este nivel. Ou máncase por 2 meses ou dame que temos difícil a recuperación. Se lle saen ben estes meses, que é o que agardamos para que o Celta pues, poda sacar un certo rendemento, pues evidentemente vai ser difícil que o seu futuro estea no Celta, non? Pero bueno, claro que non. A ver, tiña que ser él, quero dicir, no, seguramente non, pero bueno. Tería que forzar moito a situación e negarse a xogar na Championship. Forzou bastante. Eu non o vexo do azul celeste ano que ven nin de coña, Eu creo que se lle sae ben, nós imos aproveitalo. Eso está claro, Sí. Eso está moi claro. Se lle vai ben, marcha de novo, véndeno, e adiós, Pedro López co Celta. Eu creo que o Celta ten que aproveitar estes 4 meses, asumir que as cousas se fan tan mal como sempre, e punto, non? E que o diñeiro manda, e entón, pois, así... Claro, como dicía aí alguén, Xavi Céltico, non sei que decía, que é iso, un club non apostado a la canteira, cando realmente quere facer un traballo en condicións e deixa que esos xogadores canteiráns durante 2-3 anos funcionen no equipo. Despois, se hai necesidade económica, se vende, ou o que o xogador ten aspiracións, se vende. Pero que non pode ser é poñelos en venda en canto fagan 3 partidos un pouco decentes e non leven ningún ano siquiera aquí. Eso é o que quero dicir, e ademais a min non me quita ninguén. Eso, eu estou moi molesto con eso, punto. E parece que hai vos canteiráns que ven detrás, pero se sempre va a ser isto, se sempre nos van dicir que cada ano teñen que vender por 30 millóns, estamos perdidos, tío. Os que quedan... Que quería decir que os que quedan son os que, bueno, que é unha mágoa non poder quedar cos vos de verdade, porque os que quedan sí que temos moito xogador aproveitable para o primeiro equipo, pero, bueno, xogadores
que quedan no Celta que non que seguramente quedan porque non teñen nivel para xogar noutro. Bueno, están outros xogadores, Javi Rodríguez, por exemplo, pero evidentemente non son Sí. un tipo de xogador que che vaya a dar tantísimos millóns no mercado. É bo xogador. É bo xogador. Non, evidentemente. Eu non sei se vos recordades a Real Sociedade en segunda división, pero eu sí. Sí, Quero claro. quero decir con isto que foi un equipo que evidentemente apostou por la que apostou e consolidouse porque tiña un plan clarísimo, non? De que era, eu non vou comparar co Athletic de Bilbao porque é distinto. Ainda que a base de Athletic de Bilbao é a canteira, pero aí hai outras en fin, outras cosas. Pero a Real Sociedade é un equipo que é onde debía mirarse o Celta na canteira. É dicir, a Real Sociedade estuvo en segunda división, eu recordo perfectamente. A Real Sociedade non fai tanto dentro do que non hai tanto tempo. Al final de máis do que parece, porque os anos pasan voando, pero é evidente que a Real Sociedade supo reinventarse e supo facer un equipo en condicións baseado na canteira. Un gran traballo de canteira, esos 2-3 xogadores que viñan de fora que viñan a chegar máis do que tiña. O que pasa para mí é que o Celta fai un gran traballo de canteira, pero despois iso non repercute no primeiro equipo, entón eso elimina grande parte dese bo traballo. Exactamente. Estou lembrando cando a Real sube de segunda división ficha a Claudio Bravo, a Griezmann e a Carlos Vela. Xogou, competiu con eles e logo os vendeu por vamos, quero decir que acertaron moito cos fichaxes. Claro, é que hai que acertar tamén, claro. E logo Sánchez, xogadores como Zubimendi, como Oyarzábal, que bueno, non sei que queres falar do partido do 3-1 que palmamos contra a Real, pero o partido de Oyarzábal, exhibición. Unha mágoa porque xogamos contra 10 e tal, pero bueno, a verdade é que bueno, un partido conste que en superioridade eu este Celta non o vexo tan ben na maioría de ocasións. De feito, lira un comentario xusto na expulsión. Cústalle. Estilo, agora estou seguro de que non imos gañar, efectivamente, porque sí que nos custa no fútbol moderno a superioridade numérica, sobre todo en vantaxe. Xa vimos, non? Contra o Lille outro día. Foi o contrario. Está tan estudiado posicionamentos, metros que ocupas no campo e tal, que é difícil. Pero estou moi de acordo con algo que dixo Antonio antes, rescatando o tema de intentar moito máis tirar dende fora. Porque eu estaba bastante enfadado. Tes un campo que é unha valleta mollada, sabes? Unha esponsa. Non buscas ese bote do balón, que de feito creo que o segundo gol ten por aí, que lle pilla un bote arrado que non é capaz de paralo. Con todo, para min, ainda que fora unha derrota, bueno, nun momento que podíamos remontar algo máis na clasificación, tampouco vin un mal xogo, nin é como, bueno, perdimos o partido, unha mágoa, pero non me doe tanto como a outros. O tema é que conseguimos o máis difícil, que foi empatar. Claro. E contra 10, claro, é que esa é a mágoa, que conseguimos o máis difícil, e parecía que tal, perdía balón no medio campo, contra... E ademais dos goles case iguales. Idénticos. Que foron dos golazos de Oyarzábal, pero prácticamente copiado un do outro, non? Idénticos. Entón, pois iso deixa... Iso doe máis, non? Pero bueno, o que eu diría, por exemplo, para rematar co da campaña do Celta en Europa, é que se dicía que a Europa League para o Celta era como un premio, etc. Eu non estaba de acordo con iso. Eu penso que agora sí. Agora, cando chega o playoff e cando chegamos a esta seguinte fase, sí que xa a onde chegue, pois que chegue cada vez que pase unha rolda, se pasa fronte ao pau, que despois se pasa a seguinte, pois sería un premio realmente, pero o que o Celta tiña que facer era clasificar para a seguinte rolda e o fixo, entón eu estou contento con iso. Fora de que houve partidos que me gustaron máis ou menos, agora sí que vexo que o Celta faga a partir de agora sí que é máis un premio e algo para disfrutar. Que se gaña o PAOK, perfecto, magnífico, e despois, pois, o seguinte partido pois, será máis complicado porque xa quedan menos equipos, haberá mellores equipos, e é moi evidente para min, nisto hai quen non está de acordo, pero hai equipos mellores co Celta na Europa League. Hai xente que semella que di teño medo contra ninguén. Bueno, eu tampouco teño medo,
pero iso non quere dicir que non haxa equipos mellores que o Celta na Europa League, eso está clarísimo, non? Entón, se o Celta sigue pasando roldas, pois iso é un verdadeiro éxito total, non? Se chegas aos oitavos de final, eu creo que non lle podemos reprochar nada. Claro. Bueno, eu creo que non. Se chegas aos octavos... Ahora, si quedas ahora nas primeiras, tamén te dá un pouco de rabia, porque Sí, no. Iso sí. se o PAN non se elimina, entón... Pero bueno, para min o obxectivo era pasar a seguinte rolda, iso se conseguiu. E agora, Sí. pois a ver, é un partido, é unha eliminatoria bastante asequible, que non é doada, porque non hai nada doado en Europa, pero é máis asequible xogar contra o equipo grego que contra o equipo francés. Iso está... Eu prefería tamén. E volta en casa tamén. Claro, porque despois... Sair vivos a Balaidos. Si pasásemos a oitavos, non tiñamos o segundo partido na casa. No. Ainda que co Celta nunca se sabe, porque ás veces funciona mellor fora da casa que na casa. Pero di Antonio Pérez aí, agora hai que ter cruces sinxelos e tocar metal por fin. Home, cruces sinxelos xa non vai haber. No. Evidentemente, non? Olvídate, e os equipos van vir con baixas... É que non son cruces sinxelos, porque xa se sabe con quen va a xogar. Claro, igual Antonio non sabía, Antonio Pérez no chat, que se pasamos contra o PAOK, o noso seguinte rival vai ser ou o primeiro ou o segundo da clasificación. Ou o Olympique de Lyon ou Aston Villa. Dous equipos, sobre todo o Aston Villa. Sobre todo Aston Villa, ¿no? Sobre todo Aston Villa. O Lyon igual lo pillas ali nun despiste tal, pero Aston Villa sobre todo un equipo que vai ser moi complicado. Totalmente. Sí, Antonio que non estaba informado sobre iso, pero realmente o que se chama en inglés o bracket, non? O como se di iso? A chave, creo. A chave dos enfrentamentos, pois xa está decidida. É predeterminada. Primeiro 16, 17 e tal. O sea, comezas unha ronda antes se estás do 9 para baixo. Unha mágoa, non os 3 puntos de onte tamén, que non era aguantar 5 minutos, quizás hubiera campado. E nos levaban ao posto 12, me parece. Sí. Bueno. E se chegamos a gañar por 2 goles, entramos no top 8. Pois imagina. O Boca e o Pau, creo que o Constantelias, que nos fixo un quebradero de cabeza, está... Por certo, que houve unha... Está lesionado, Martín. Está lesionado. Sí, non, está por cartóns, non pode xogar, e outro máis está amonestado, pero non me lembro. O mellor xogador deles, Giacomakis. Partido de ida. Sí, está fora. Constantelias non pode. Outro importante, uno Constantinoidis. Constantelias. Sí. Non pode xogar Constantelias exactamente. E outro xogador tamén que tamén é importante tampouco pode xogar. Ali no inferno de Salónica, pois está ben. Por certo que o adestrador do Estrela Vermella, Dejan Stankovic, dixo que tivo moi boas palabras para Claudio Giraldez e dixo que se tiñan enfrentado a un adestrador visionario. Utilizou a verba visionario para describir a Claudio Giraldez. Claudio Giraldez ímolo notar cando marche. Bueno, sería... Os que ainda dubidan del... Eu penso que sería a renovación máis importante nestes intres para o Celta, sería renovar a Claudio Giraldez para ir asentando máis o proxecto, pero claro, iso tería que vir acompañado de certas fichaxes que el precisa e que o equipo realmente precisa, non? Iso tamén penso que é importante. A mí ainda me falta un centrocampista en plantilla, claro. Non mirei o partido, pero... Totalmente. Sí, Antonio. Sí, escoitei como que Ilaix non sei moi ben porque estaba medio pachucho, andaba enfermo ou así. E claro, se tes 3 centrocampistas en plantilla, o rollo que pasou con Damián e Fran, non? Que parece ser que, vale, cedemos a Damián. Parece que Beltrán non vai marchar, pero ven cunha oferta e lle deixas marchar sen tal. É que non sei, se non tes un reemprazo, ainda que, bueno, Fran quisera marcharse en inverno, eu mantiña en plantilla, porque obviamente faltanos un xogador máis. Eso está clarísimo. Eso está clarísimo. Si le falta un pivote defensivo, pero totalmente, ahora que temos a Fer López, non? Pero bueno, non te preocupes porque esta xente non se vai esforzar moito. Non queda moito tempo. Mira, o Celta ten un xogador maravilloso
o mellor da historia, según din, posiblemente sexa así, que é Iago Aspas. E nunca rodearon a Iago Aspas dun equipo medianamente competitivo. Iago Aspas era o xogador que salvou o Celta. Salvou o Celta un par de anos ou 3 seguro, ademais, non? Sí. Vale. Ahora temos unha... Bueno, en o seu momento tivemos a Berizzo, que era un momento extraordinario onde había unha comunión entre xogadores, entre corpo técnico e afición impresionante, e se tirou. Ahora temos a Claudio Giraldez. É o momento de facer un magnífico equipo alrededor del. E telo contento e que se quede aquí. Porque iso é moi importante, é un patrimonio do club. Pero me temo que tampouco vai pasar. É que non creo nesta directiva, xa sabedes a miña opinión sobre eso. Eu creo que, bueno, de momento que fixeron, endureceron a cláusula de corte, pero non estenderon o contrato, non? Pero si queren rebaixar os soldos para o ano que ven, queren o salario, rebaixar o salario, decir, queren... O sea, es que isto é un desastre, de verdade. Non sei tamén, porque están aparte hai tanto oscurantismo, ¿no? Porque non se di nada, al final non sabes onde van os miñóns deste xogador. Primeiro dicen que contabilizan nunha temporada, depois dicen que contabilizan na outra, depois te volven a dicir... No, os millóns de Larsen... Antonio, ¿dónde están os millóns de Larsen? ¿Dónde están os millóns de Larsen? Claro. Non contabilizaron nin para anterior, nin para... ¿Dónde están os millóns? Esa concretamente. Concretamente esa de Larsen, non? E a de Gabri Veiga tampouco o sei, porque primeiro iba a ser pola cláusula, depois non foi pola salud, depois era prazos, con un equipo árabe, non me fastidies, pero isto que... Sí, eso foi tremendo. Como se pode creer nesta directiva? Eu non creo nela, de verdade. Isto está pasando a pesar da directiva. Eu non sei se quer ser a mellor adestrador, se Stankovic ou Giraldez, pero o xogador era bastante mellor Stankovic. Pero non, quería decir que sí, que temos un extraordinario adestrador. O adestrador é tremendo. Había que aproveitar precisamente o tirón que hai neste momento coa afición e coa afección e con un adestrador que ten as cousas clarísimas, etcétera, había que aproveitar o tirón, pero volverá a pasar o de sempre. Pregunta aquí, Mundo de David, se Fer López ten cláusula de compra obrigatoria ou non obrigatoria. Non se sabe, seguramente non a teña. Non, Fer López ven 4 meses e punto. Logo igual negocian a ver se pode quedar o ano seguinte, pero co golpes abaixo que necesitará pasta, supongo que o vendrán. Se Fer López xoga ben, van a intentar recuperar a inversión por Fer López. ¿O Celta vai pagar 20 kilos por Fer López? Non. Pois vira a outro equipo. No, eso está claro que non. Fer López é un parche, neste momento, un parche. Así de claro. Sí, é un parche porque o Celta precisa e porque el tamén precisa xogar. Evidentemente, en Inglaterra non está a xogar, nin vai xogar esta tempada. Como se están a dar as cousas. E ademais é que a Liga Inglesa é moi diferente e tamén a situación do equipo no que está pois é unha situación moi complicada. Como vedes esta clasificación do Celta pro playoff dende o punto de vista da Liga? Vai ter algún tipo de incidencia no Celta ligueiro ou non? Porque na Liga o Celta está a facer pois un traballo moi bo en canto a resultados, está, eu penso que moi por riba das súas posibilidades. Bueno, pois agora segue o Celta en 2 competicións. De que xeito pensades que iso pode ter incidencia na Liga, seguir en Europa? A ver, temos unha tase competitiva clara que o feito de que a Claudio gustalle moito darlle minutos a toda a plantilla, rotar xogadores, onte xogou, por exemplo, Ristic, que levaba moito, bueno, evidentemente por xogar en Serbia, pero como xogou el, pois voltou a xogar Joel Lago, despois de bastantes partidos en apenas contar para o míster. Eu creo que en comparación con outros equipos pode que non suframos tanto, pero igualmente se posicións, como dice Antonio, o pivote defensivo ten un mal día Román ou calquera cae por unha gripe que parece últimamente que caen todos os xogadores, en momentos puntuais pode que te quedes en xogadores na columna vertebral. Haberá que verlo. E que non se lesione Radu, Martín. E que non se lesione Radu, Martín. Radu, agora mesmo, se Claudio pilar número 1, Radu pode que sexa o 2, porque miña nai menudo nivel está dando.
Creo que os do medio segue campo, segundo no Zamora. os do medio campo, cuidado. Cuidado cos do medio campo, porque non temos recambio ali. Porque hubo Burcio tal, pero hubo Burcio tenemos que velo. Eu creo que Claudio está a protexelo aínda un pouquiño, non... Pero sí que esperaba que lle deran xa minutos a Antañón, a Óscar Marcos, mesmo Hugo González, non? Sí. Non podemos meter a estos rapaces, algúns deles aínda non están preparados. Teñen que ter un pouco de paciencia, sinceramente, creo. Eu estou de acordo con iso. Penso que é un erro, por exemplo, deixar sair a Fran Beltrán e poñer ese tipo de responsabilidade en xogadores como, pois non sei, Hugo Burcio ou calquera da canteira, non? Totalmente, hai que dosificalos e que entren pouco a pouco, que non sexa por falta de ambición, no ámbito deportivo de traer un recambio e tal, se entren que sexa de maneira natural e non por, mira, aquí tes a posición, só estás ti, tocache xogar porque non temos outro. Pero... Eu, Antón, respondendo a túa pregunta, eu creo, non estou moi preocupado por pasar de ronda, porque xa, bueno, se estivésemos tamén a Copa e tal, pues sería un tute, vamos, pero sí, é que como o Claudio rota tanto, e tampouco, ademais de Radu, Starfelt, bueno, e os do medio campo, que quizás o problema é precisamente o medio campo, que non poden descansar. Miguel Román e Ilaix, e logo, bueno, non sei se que pasará este ano, pero supoño que Ilaix fará o Ramadán tamén, que sempre que fai o Ramadán o rendemento de Ilaix vai un pouquiño, pero bueno, veremos. Quizáis tocaba un pouco reforzar esa posición, ou non sei se quere que xogar con Fer López ali e con Miguel Román. Miguel Román, Fer López, Ilaix, Fer López. Non sei que pretende facer o equipo, porque Burcio e os demais do Celta Fortuna están un pouco verdes. Pero eu non estou moi preocupado por iso. Creo que temos unha marxe... Se estiramos na posición con 5 ou 6 puntos menos, sería un tema preocupante. Pero eu dicía tanto por preocupación tamén como por unha idea de que, como continúa en Europa, pois o equipo, dende un punto de vista anímico, pois está mellor tamén, non? Quero dicir que non quedou eliminado as primeiras de cambio, que continúa adiante, que na Liga está a facer moi bons resultados, entón, bueno, pois pode ser que por un lado sexan máis partidos, evidentemente, eso pode ter un impacto, pero tamén continuar en Europa entre os 20 e tantos mellores, pois evidentemente é algo moi positivo tamén. Para responder rapidamente a Antonio Pérez, evidentemente a defensa do Celta sen Starfelt ou Alonso é moito peor. Entón, eu sí que vin a defensa onte un pouco máis feble, pero é lógico, tendo en conta que xogadores importantes que son alicerces desa defensa, pois non estaban sobre o terreo de xogo. Evidentemente, o feito de que Radu sega a ser o Radu de sempre e que dea tranquilidade e seguridade, pois iso axuda, pero cando non xoga Starfelt, por exemplo, e Alonso tamén, pois a defensa non é a mesma defensa que cando están os dous, non? Sí, eu creo que ten tres centrais o Celta neste momento que son fixos. Sí. E iso é o que está mantendo el. O que pasa é que onte Starfelt tiña un problema de enfermidade, tío. Non sei, tío, falicite, non sei que era o que tiña que lín eu. Pero evidentemente eu creo que esos tres xogadores que están aí na defensa son imprescindibles. Si falla sobre todo Starfelt ou falla Marcos, pois sempre haberá algún problema, porque non sei, cheguei tarde, estabades falando de Joel Lago, e a mí Joel Lago é un xogador que me dá medo. O típico xogador que me dá medo. Me dá medo porque tanta agresividade ás veces non é boa. Xa ás veces fai penaltis que son increíbles, e logo ten unhas reaccións que eu non sei como eu creo que os árbitros ás veces se apiadan del, porque hubo momentos en que era como para sacarlle cartón en amarelo, e, bueno, é un xogador que ten certas cualidades, pero a cabeciña ten demasiado quente e iso non é bo para un central. É bo desde o punto de vista de unha agresividade con relación ao balón e unha agresividade con relación a defender. Pero este rapaz pérdese moitísimo e iso hai que coidalo, e se non é así... Antonio, eu sobre Joel
sobre Joel López non sei xa o que digo. Eu sobre Joel Lago dixen en Twitter en resposta a algo que alguén dicía o seguinte, que se tranquilice un poco Joel, que la cabeza por el momento es lo peor que tiene y es uno de esos jugadores que con esa personalidad, entre comillas, puede dejarte con 10 en un segundo. Por lo demás, muy buen futbolista. Isto é o que eu penso realmente de Joel Lago. Sí, Penso yo tamén, pero esa cachola hai que Claro, ten que canalizar. un pouco máis fría, ¿no? Creo que comentábamos ao comezo do programa, hai que canalizar esa mala leche, como a fixo, bueno, Iago non do todo, pero bueno, diluíse un chisquiño. Que non se cargue de tarxetas porque sí, e bueno, condicións para facer carreira no Celta, eu creo que as ten, vale que non un central de 2 metros, pero é bastante bo, cando ten a cabeza onde ten que tela, debería facer carreira aquí, eu creo. Fixo un bo partido. O carácter sí que ten que amansar un chisquiño. No, ten que saber esa agresividade en que momento ten que sair. Non pode ser unha agresividade que signifique comerse o árbitro ou tarascada co dianteiro ou facer penaltis infantís cando realmente non é o momento. Si estamos xogando en primeira división, estamos xogando en Europa, estamos xogando alto nivel. Entón, bueno, sí, non estamos xogando na Fortuna e iso ten que entendelo perfectamente, senón non será nunca un xogador válido. Si non é capaz de dominar, que non hai por eso ser menos agresivo a hora de defender e tal e cual. Claro. Refírome simplemente a ese carácter que... Eu non critico a súa agresividade, o que critico é non só protesta coa boca, sino que se ahora se enfrenta, empurra. Sí. Es decir, es que parece que sai ao campo xa para pelexar con alguén. Iso non pode ser. Entón, esos 3 xogadores do Celta son imprescindibles hoxe por hoxe, no centro, e creo que onte xogou moi ben o lateral dereito. Rueda, Javi Rueda, que a mí me gusta moito Javi Rueda, desde cando xogaba no Celta B, que era, e logo Celta Fortuna. Gran partido de Rueda. Gustaba moitísimo Javi Rueda e creo que onte estuvo bastante ben. Vos sabedes. Deu 2 asistencias, Antonio. Fixo 2 xogadas de... Bueno, 2 asistencias que non entraron. Entraron. Sí. Deixou... Case asistencias. Que eso ten que contar como asistencia, por favor. Non pode ser que des un pase, bueno, non quero... Este dianteiro a 30 centímetros da porta e non pode... Que a porta baleira. O mesmo. Borja tamén. Onte, o pase non foi o mellor do mundo, pero é unha definición sinxela para Borja Iglesias. Tiña que entrar. Eu si teño claro que Celta ten 2 laterais moi bons, que son Javi Rueda, por suposto, e Sergio Carreira. E se esos 2 xogadores se seguen consolidando, temos aí 2 xogadores magníficos, se non lo venden, claro, porque non igual non o queremos vender, pero non lo compran. Eso é o medo que me dá, non? Pero fora diso, son 2 xogadores de moito futuro e moito presente xa. Carreira é un xogador de moito presente. E yo Lago creo que llevaría moi ben un aniño xogando en segunda división, como fixo Sergio Carreira, que eu creí sempre nel, e ao final moi ben. E o ben tamén que lleveu o paso do ano pasado a Javi Rueda polo Albacete, veulle de maravilla. E mira, ti, ahora temos 2 laterais aí consolidados e, bueno, iso é moi importante. Por eso digo que faime gracia isto que é certo. Iso é importante tamén dicirlo. Ese outro nivel xa. As camisolas tamén xogan, claro. Pesan moito tamén, evidentemente. O que non está, nem esperamos nada dele, Carlos Domínguez, non? Porque... Bueno, pois que non espera del Claudio. Claudio, claro. Sí. Claro. Xogou moitos partidos co Celta, Carlos. Xogou moitos partidos. Eu creo que non é tan malo como pintan, pero bueno, é inferior claramente aos 3 que xogan, seguro, vamos. Martín, non sei se está silenciado, porque... Non sei. Martín, non, penso que non. Non se escoita. Quería dicir algo Martín, pero agora non se escoita. A ver, podes dicilo con xestos. Carlos Domínguez. Bueno, sí. A mí un pouco unha pequena decepción.
Non sei se o mellor saindo e voltando a entrar, Martín. Agora. No, agora sí. Agora. Sí, vale. Apaguei ahora un momento, eu escoitaba, pero non podo falar. Como son cascos novos de Reis e tal, Aí está. é que tiven que apagar un momento para falar aí co compi. Nada, Carlos parece que se fixo ao rol de suplente, o que decía Joaquín, xa leva 4 ou 5 anos en dinámica de primeiro equipo. Non destaca para mal, non recordo ya algunha mala actuación, pero bueno, contada. Pero o que di Antonio, claramente, Starfelt, que xoga no seu posto, que o de na zaga no centro, pois é moi superior ao sueco, entón pouco que Eu atrevo a dicir que Starfelt é o mellor defensa que ten o Celta nestes momentos. É o meu xogador fetiche sen ninguna dúbida, encántame. A verdade é que cando está atinado como no Bernabéu, a de despeses que fai, o ben que corta. O ben que vai abaixo tamén, para cortar abaixo, o ben que salta, mesmo marca goles. Logo ten os seus fallos como todo o mundo, pero claro, se non estaría no Manchester City. Claro. Pero Antonio, seguro que hai versos que ti escribiches dos que non estás o 100% contento. Bueno, non estás o 100% satisfeito. Moitísimo. Ten que haber algún erro, sempre ten que haber, evidentemente. Sí, porque ás veces a xente magnifica os erros, a xente en función do que lle interesa. Os erros ou os acertos tamén, ás veces. Os erros, sobre todo cando estás moi presente, os erros teñen que darse. E Starfelt non refuga nada, non? É un tipo que está aí sempre dando a cara e que arrisca moito, ademais, non? Entón, bueno, pues, cando vez pode ter algún erro, pues claro que sí. Co gol que marcou o Lille outro día, xa compensou 2-3 erros. Claro. Gol de cabeza que marcou. Sí, pero es que outro día co Lille, para mí foi o mellor do partido. Espectacular. Aparte do gol, eu estaba facendo partidazo, estaba facendo. Giroud andaba buscando moscas e non as atopaba. Non foi capaz de atopar ningún balón case. E ainda por riba meteu gol de cabeza. É bueno. E mira que Giroud é un xogador que vai ben de cabeza, que é alto, que eu son moi de Starfelt, sempre fui moi de Starfelt, e dende que veu Marcos Alonso, máis. Bueno, levamos pouco máis dunha hora e a intención deste programa era pois aproveitar que os convidados tiñan un oco libre e ver tamén como vai aquí en Tennessee a internet, que semella que está a aguantar, que o servizo volta ben para que a semana vindeira pois teñamos bar en directo unha vez máis. E eu estou vendo aquí, entrei tarde, pero estaba vendo o partido as semifinais do Europeo de Balonmán, que a mí o Balonmán encántame. A mí tamén. E foi un partido moi bo da Alemanha. A Alemanha acaba de eliminar a Holanda, clasificarse para a final, ganhando a Croacia, e agora ven un partidazo que é Islandia contra Dinamarca. É un deporte que, por desgracia, non ten éxito nos Estados Unidos, entón moi poucas veces podo eu aquí nos Estados Unidos ver balonmán, pero a min o balonmán gusta moito e sempre que hai algo de balonmán en algún lugar aquí nos Estados Unidos eu tento velo, como por exemplo o Mundial Femenino que foi hai pouco e que tiven a oportunidade de ver aquí nos Estados Unidos. Ademais, Antonio foi un xogador de nivel en balonmán nos anos 70, e diso xa temos falado nalgúna ocasión. Para rematar o programa, pois falemos un pouco do partido fronte ao Getafe, que vai ser este domingo, que supoño que, como a min, estaredes de acordo en que vai ser un partido bastante complicado para despois, ademais de ter un partido. Perdemos, que se o Celta perde. Para mí é moi importante estes dos partidos que veñen agora, para ver un pouco cada onde queremos ir. O partido de Xetafe é recibir o Osasuna, que non é un equipo fácil, non é un equipo fácil fora de casa. Entón, para min é importante saber algo, que pode pasar en Xetafe, que é un equipo que está nas baixas, pero é un equipo moi antipático, ¿no? Un equipo moi antipático en todos os aspectos. E logo Osasuna aquí. Si o Celta conseguise 6 puntos aí, sí que podríamos decir que estaríamos loitando claramente por o sétimo ou sexto posto, incluso o quinto.
pero se o Celta perde ese partido, aínda que sigue estando de sétimo, se empeza a perder 2 partidos seguidos fora, é un perigo para o futuro. Ven a Real moi forte dende atrás. Por Ven a iso, Real, por iso. ven Ainda a por riba Real ven a Real moi forte, exacto. e o Girona tamén. No, Girona no tanto. Non tanto, pero pode... A Real sí, a Real está aí, como quien dice, hombre, está a 5 Sí. puntos, me parece, tal, pero ten Pero que ben seguir forte. sumando. O Celta ten que seguir sumando si quiere aspirar a algo. Si é por manterse, estamos tranquilos, que non va a haber ningún problema. Martín, ti que estás preto de Xetafe, vas ir ao partido ou non? Dime conta de que era este domingo xa moi tarde. Ao final non vou poder miralo, pero bueno, farei o de sempre, mirarei polo bar ou así. Polo bar con B. Polo bar con B. Claro. Sí que ano pasado estivera no Coliseo na última xornada cando clasificamos para Europa. Unha mágoa, pero bueno, a ver se podo ir a volta do PAOK. Polo menos faríame bastante ilusión ver ao Celta en Europa. Eu creo que, bueno, o Getafe, como o ano pasado, non lle deron ferramentas a abordalas, o Miño tendo o equipo fora de descenso con 2 paus e un chicle, a verdade, trouxeronlle cousas no mercado, así que sempre moito respeto, a verdade, que un rival sempre temible, máis aló do que a calidad de plantilla, non o van poñer fácil, pero, dende logo, se queremos volver a clasificar a Europa, non hai excusas, é a outro nivel. Como di Antonio, pola permanencia non deberíamos temer, pero é hora de exixirle máis ao equipo, porque o pode dar, tropezamos contra Real, incluso en superioridade, bueno, pode pasar unha vez, ademais que viñan con Matarazzo como a balas, basicamente, non perderon aínda. E contra o Osasuna, tamén outro equipo que está remontando bo estas últimas semanas, no que ven sendo a Liga, que se move moi ben tamén no que a Secretaría Deportiva, así que, bueno, eu exixo polo menos gañarlle o Getafe, que lle teño máis ganas. Un empatiño contra Osa, pois tampouco estaría mal. Eu creo que hai que sacar 4 puntos entre estos 2 partidos como mínimo. Eso sería o seu, sí. Bueno, manter vantaxe. Di aquí en español, isto é moito longo. A vida xa. Nunca o sabes, pero bueno, canto máis colchón teñas... Fala da Liga, penso. Claro que nunca sabes cando vas necesitar o colchón, vale, que temos 5 puntos de diferencia ainda co oitavo, pero non se sabe se a sétima plaza vai ser posición europea, non? A mí Por dame Copa do Rei e tal. Non ten pinta. Impresión que non. Porque os equipos españoles están facendo bastante mal. Pero iso non sería para... Teño entendido que non caeríamos aínda por debaixo de Bundesliga e Liga 1 ou a tempada que ven, que tería que ser en dúas o mellor trabúcome. O que teño entendido é que o Athletic Club non pasara entre os 24 primeiros afectou moito as posibilidades para a plaza extra. Que a última zona de Champions, madre mía, o Villarreal tamén... O Villarreal fixe unha Champions patética, penosa. Sacou un punto, non? Creo. Un punto ou dos dous. partidos. Sí, un punto quedou de penúltimo na Champions League, ¿no? Esa sería a hegemonía do fútbol inglés, sobre todo no económico, ao final do top 8, 5 equipos da Premier, temos que poñernos a pilas. O Celta dentro que cabe do que mellor o está facendo en canto a equipos españois, sabes? Sí, o Barça o Betis tamén. O Rayo tamén, pero bueno, a Conference é unha competición bastante menor. Betis en Europa League é Rayo. Betis está en Europa League. A Conference un pouco de risa, a verdade. Son 3-4 equipos. A mí me gustaría gañar a Conference, Antonio. Hombre, sí, claro, si tens que xogala, hai que gañala. Claro. Bueno, Antonio sempre dixo que o Celta realmente quería xogar a Conference League e acabou na Europa League, ¿no? No, digo a directiva, sí. A directiva, claro, a directiva, non o celtismo. Porque sabían que a xente iba a exixir moito máis, non? Eso está claro, pero non sei. Non sei, a mí non me gusta nunca poñer o carro diante dos bois. No, claro. Dicía aí Iglesias, non sei. Hai que ir pouco a pouco, partido a partido. Sí. Como dice el Cholo, pero el Cholo ya está moi gastado. Cuidado, Antonio. Hai que ir partido a partido porque cada partido es diferente e o que hai que facer es hai que hacer un exercicio
de sensatez. Entón, bueno, vamos partido a partido, ou se conseguimos un punto en Xetafe, bueno, pues agora a ver se llegamos a Osasuna, e logo o seguinte, etcétera, etcétera. Hai que tomar as cousas con moita calma e moita tranquilidade, e logo que saia o que saia, non? O Celta está facendo o ben en canto a puntos, non en canto a xogo, a mí o xogo Celta non me gusta, pero é diferente, porque é diferente, é outra maneira de ver o fútbol, pero hai que seguir sumando, e sempre dende a humildade, dende a humildade que non quere dicir derrotismo ni nada, ni quere dicir que nos conformamos, nos conformismo. Humildade significa non poñer o carro entre os bois, dar o máximo en cada partido e sacar adelante os partidos. Non creer que somos o Celta e imos gañar en Xetafe que ahora va fatal. Non esquezamos que o primeiro partido de Liga nos gañou 0-2 aquí. Eu entendo que as cousas se teñen que facer así. Non se pode ir de triunfalistas porque é un erro. A mí nunca me gustou o triunfalismo en nada. Outra cousa é que non deas nada por perdido, evidentemente. No, claro. Pero é distinto o triunfalismo, é moi distinto a ser positivo e optimista, non? Como equipo. A mí os triunfalismos nunca me gustaron porque hoxe son así, mañá son así. O sea, e o fútbol, digo na vida incluso, digo na vida. O fútbol é cambiante e todos sabemos que os estados de ánimo xogan un papel moi importante no fútbol e as rachas tamén. Entón, bueno, hai que estar preparados para todo. Bueno, a ver os vosos estados de ánimo coa porra do partido Getafe-Celta. Joaquín, primeiro. 0-2. E quen marca? Quen marca? Joaquín marca Bamba ou non? Jonathan Bamba. Jonathan Bamba e Luca de la Torre. En que estrella estará? Claro. Pues marcará pues un gol de Panda e un goliño de Williot. Moi ben. Tirando un pouco para casa, gol de Williot. Martín. Eu vou dicir 0-1, resultado curto, sendo bastante conservador. Gol de Williot. Moi ben. Antonio. Eu teu, 1-1. Claro. E gol de... Pois o gol vai no marcar Fer López. Fer López, moi ben. Outro. Non vai ser tan bonito como que meteu en Belgrado, pero vai valer igual. Sea metade de bonito, sea un golazo, Antonio. Exacto. Sea metade de bonito. Ainda que o meta coa canilla, me dá igual. Sí, conta igual. Eu vou dicir 1-2. Os goles, veña, vou poñer Fer López tamén e o Panda. Fer López e Panda. 2. Por suposto, se non deixastes as vosas porras no directo brevísimo que fixen o luns pasado, algúns dos ouvintes xa o fixeron, pois podedes deixar a porra aquí. E se xa o fixestes e agora queredes cambiar, pois podedes facelo. Este será o resultado que elexiremos se é diferente do luns. Se xa o deixastes o luns, pois non hai que volver a deixalo. E bueno, para rematar, dúas preguntas rápidas que podemos responder en moi pouco tempo. O primeiro é: pensades que o Celta debe ter como obxectivo clasificarse para Europa o vindeiro esta tempada para o vindeiro tempada? É dicir, debe o Celta ter como obxectivo chegar a Europa outra vez? Sí ou non? Eu creo que sí, a verdade, se empezarmos a estas alturas de tempada, mellor na xornada 1 non o dis, pero agora, estando prácticamente salvado a 5 puntos do oitavo, outra cousa é que lle botes a culpa a Claudio se non clasificamos. Quero dicir, non pasa nada por non clasificar, pero bueno, agora mesmo creo que está bastante claro que queremos estar na pelesa con Atleti, con Betis, os equipos que veñan Real Sociedade, tampouco ser pouco ambiciosos, ser respetuosos, como a di Antonio.
e mirar os rivais de ti a ti, pero estando na sétima posición tampouco vamos dicir non, estamos conformes con estar en terra de nadie. Eu creo que sí que debemos optar ir ao seguinte escalón co proxecto de Claudio, ser máis resilientes como institución, tanto no económico como no deportivo, reforzarnos ben e estar sempre na loita estes seguintes anos. Hai que aspirar. Creo que vamos romper a maior xeira da historia do Celta de tempadas en primeira. Pareceme que estamos por aí 14 tempadas ou 15. Somos o 10º equipo, pero somos o 10º equipo que máis anos estuvo en primeira división, Claro, hai que consolidarse porque sempre estamos dicindo que sabemos de onde vimos e tal, somos o Celta. Como somos o Celta? O Celta, entre moitísimos equipos, é o 10º da historia da primeira división. É que unha cousa é ser respetuoso, outra ser conformista, como viñas dicindo, é que non ten nada que ver. A xente, por exemplo, cando íamos xogar en Oviedo, que daba por feito que gañábamos. É como é un partido de primeira división, podes perdelo, sesas Madrid, Xetafe, Elche, da igual. Totalmente. Pero claramente o objetivo. Concordo con Martín absolutamente, non digo non engado nada porque penso exactamente o mesmo que a él. Efectivamente, e se, bueno, nos clasificamos por lo que sexa, pues, que vamos facer? Tampouco va a ser tampouco va a ser unha desgracia, non? Pero, sí, eu creo que o Celta debe optar, sobre todo, tendo en conta que non ten Copa polo medio ni nada, non? Es decir, só ten, en principio, unha eliminatoria de UEFA e punto, e non hai máis. Entón, bueno, eu creo que se debe loitar por ele. Que logo se poda conseguir ou non, se depende de moitos factores. Pero creo que sí, que o Celta neste caso ten que loitar por non sei se entran 6 ou 7, non? Pero depende un pouco de todo iso, non? Sí. Pero vamos, polo 7º posto, dende logo, pode loitar. Ahora, para no que ven, queren abaratar a plantilla, exactamente. Eso é o que dixen eu antes de que querían baixar os salarios dos xogadores, non? Pois xogaré eu, ano que ven. E iso me dá medo, pero bueno, eso é para o ano que ven. Neste momento o Celta ten que loitar por lo menos pola 7ª praza. De acordo, Joaquín? Eu vou ser moi breve. O campeón de Europa League xoga Champions. Bueno, iso resposta á miña pregunta final. Cal é o voso vaticinio para a tempada do Celta na Europa League? Ata onde a chegar, pensades vos, o Celta nesta Europa League agora que está xa no playoff? Octavos. Oitavos? Eu tamén o penso. Oitavos é o que eu espero. E despois, se nos toca o Aston Villa, se temos que caer con dignidade. E se nos toca o Olympique de Lyon, que tampouco é mal equipo, pois, bueno, xogarlo. A mí é que me dá moito medo. Unai é medio un gran adestrador, ten moita experiencia, que xa gañou varias UEFAs, é un tipo... É moi bo adestrador, por moito que a xente... É un tremendo adestrador. Moito antes, moi bo adestrador, e está facendo en Birmingham un traballo... Birmingham, non? Aston Villa de Birmingham. Birmingham, sí. Terceiros, van. Traballo excepcional. E entón, e caemos... Se o Celta cae frente ao Aston Villa, non é ningún desdoro. Así que eu tamén creo que vai chegar a octavos. Eu quería decir que o Aston Villa o ano pasado caeu en cuartos de Champions contra o Paris Saint-Germain. Na prórroga. Sí. No, equipo. Bueno, e este ano está mellor, Este ano está mellor. Este ano está mellor, sí, sen dúbida. Eu tamén penso que oitavos, sen desmerecer o Pau, que non a ser sinxelo. No. Digo que esa experiencia. No, claro. É a miña predicción, vamos. Claro, igual que digo. Claro. Se pasamos oitavos... Claro. Éxito. E preguntabas hasta onde creíamos nós que se podía chegar. Ata onde pensades que pode chegar este oitavos. Eu tamén, coa cabeza, penso que oitavos, co corazón, evidentemente, a gañar a Europa League, como dicía antes Joaquín. Pois nada... No, e só quería engadir que para todos aqueles que en fin, que teñen, decir, que son demasiado optimistas, fixadevos
a lección que nos deu aquí o Bolonia, ¿no? Todos que vimos este partido y en directo, además en Balaídos, todos nos decatamos de que o Bolonia era un equipo moi superior ao Celta. Polo planteamento, polos xogadores, polo físico, polo táctico. Era un equipo que dixemos, o Celta perdeu, pero que o Bolonia foi mellor. Era mellor. Sí, sí. Pero bueno, eso que digo, que o Celta ten que aspirar a competir, se compite, eu penso que pode chegar a oitavos, bueno, nunca se sabe, non? Pero a miña predicción como a vosa é oitavos. E bueno, pois... Todos recordamos o maravilloso triunfo do Celta frente a Aston Villa hai moitos anos, non? Sí, en Villa Park. En Villa Park, pero non era o mismo, era un Aston Villa daquela vidoamente. Moi diferente. Os niveis estaban máis parexos, Sí. Dous apuntes, Antón. Que quería, es que Martín creo que é o máis positivo dos 4. Quero que Martín motive un pouco a xente. Co tema da Europa League imos gañar, home. Eu quero voltar a Estambul, sabes? No mercado das especias e tal, teño ganas de estar por aí de novo. Martín, ata onde chegamos, Martín? A Mesquita. Imos estar en Estambul. Antón vai vir dende... vai cruzar todo o océano para ver a final. Non, evidentemente se caímos en oitavos non un drama, pero eu sigo confiando no factor diferencial de Claudio. Creo que se pasamos vai ser por unha lectura de partido boa de Claudio e por primeras teclas que toque Premier. Pero preocúpame moito o do centrocampista. A ver se non acabamos pagando. Que quedan 2 días de mercado ou 3, sí, pero eu dubido moitísimo. Que va, hombre, que va. Que vayan traer moitísimo. Eu vexo difícil, realmente, sí. Quero dar un pau tamén, Antón. Non un pau, un pau. Quero decir, non un pau. Que como, a ver, como pode ser que tendo a Billy Sweatberg e a Brian Zaragoza xogue o Álvarez por a esquerda? Xa non quero decir máis. Non quero decir máis. Bueno, a ver, non sei, rotacións, non? As rotacións típicas de Claudio, non? Pero bueno, eu realmente agardo esa eliminatoria fronte ao Pau con moita ilusión, con moito interese, e a ver se o Celta pode continuar en Europa e despois enfrontarse a un equipo que realmente será moi grande, non? Ese seguinte partido se ocorre, pero hai que pensar no partido en Grecia porque esa ida vai ser, penso eu, chave nesa... Bueno, digamos, pasemos primeiro, porque eso é día 19 de febreiro. Pasemos primeiro o domingo, que non sei a que hora é o partido, por certo. Creo que a 6:30 ou 9 é destos pola tarde. Creo que 6:30. Estou bastante seguro. Sí. A 9 son pas grandes. Sí, penso que despois pensemos en Osasuna. A ver. Despois pensemos que hai que ir a Barcelona co Español. E despois creo que ven o Madrid, se non me equivoco. No, primeiro os partidos que faltan, Getafe, Osasuna na casa, Español fora e despois xa o primeiro partido do Pau. O Español que, bueno, está comentando... Digo de Liga. Entón... Sí. En Liga temos Getafe, Osasuna, Español e despois Mallorca. Mallorca, ben. E Girona. E o Madrid que tamén está forte. E máis adiante. Bueno, non sei se mellor ou peor, pero que bueno. Bien, vale. Pois esos partidos a min preocupanme moitísimo. Sí. E ademais dicir unha cousa, eso de que a Europa League é un premio tal, un premio participar, pero un premio a mí non me vale dicir que como nos clasificamos e tal, non, é un premio. Que non un agasallo, clasificamos por esforzo de equipo, quero dicir. No, pero digo que os que digan, ya clasificarse fue un premio, no, que va a ser clasificarse hai que dar a cara como deu o Celta este ano. Claro. Pero seguir loitando hasta onde se poida. Non se pode ir a pasear Europa, o que quero dicir. Ese era o meu comentario, en realidad, sí. Joaquín. Se facemos a Europa League que fixo, bueno, que outra competición, pero se fixéramos un Villarreal de palmar 7 partidos, empataron, vaya premio, tes.
No, Eso pero digo o que dicía era que o obxectivo estaba cumplido de pasar a seguinte rolda. No, está claro, está claro. Yo Sí, sei. sí, Agora, sí. o que Pero quero dicir, consiga o sobre Celta todo, sí que sería máis un premio estar contento porque o chegar equipo un deu pouco a máis cara. longe, ¿no? O equipo Claro. deu a cara. Sí, sí, eso está claro. Pero estou de acordo, eu o que non quero son comentarios como os que dicía Antonio antes, de que somos o Celta, e que non sei que, hai que ter outra actitude, joder, Sí, Claro. e que che Pero a fastidie culpa, perder. sí. pero sabes cal é a culpa de eso? A directiva. Que fai o que está intentando vender sempre de esa sensación de equipo pequeno, non é que teña que ser un equipo moi grande, pero evidentemente hai que facer un equipo con ilusións, porque se no fútbol fallan as ilusións, falla todo, Claro. porque cada día é máis aburrido, o fútbol cada día é máis aburrido. Para min, obxectivamente, Antonio, o 10º equipo da historia de España non é un equipo pequeno necesariamente. Non, Non debería Tampouco ser. é un equipo super grande, pero é un equipo dunha talla importante. E É un sabes equipo. quen o fai pequeno? Tebas. Tebas fai os Bueno, equipos Tebas que fai nos a todos os equipos Barcelona e pequenos, tal pero igual, os que xa fai sabemos. os equipos pequenos, porque hai Sí, unha sí. gran diferencia de trato entre eses 3 equipos fundamentais e todos os demais. E entón Sí, sí. entre a directiva que o ten moi claro, esta liga de fútbol profesional que é unha auténtica vergonza, así logo pasa o que pasa. Mira, tío, o Villarreal, mira, tío, o Atlético de Bilbao, mira, tío, o Atlético de Madrid perdendo outro día, mira, tío, Madrid palmando co Benfica. Claro, sí. Eu Un gol do porteiro. Tamén. Teño que decir que eso pode dar para outro vídeo, para tal. Sí, Pero ambrosíaco. No, Digo- pero claro, hai que pensar en iso, que o Celta non fixo ridículo en ningún momento no, para nada. dentro de súa capacidade dun equipo que xoga xa xogou varias veces a Copa da UEFA, que era antes e tal, ahora é a Euroliga ou Europa League, e é un equipo que xogou Champions, como tamén xogou o Celta e gañou hasta en San Siro. Este non é un equipo pequeno, hai que perder ese complexo. Claro. Non somos un equipo extraordinario porque as circunstancias non o permiten, pero é evidente que o Celta é máis do que a moita xente que está a manifestar. Pues isto é o comentario perfecto para dar o berro celeste, porque realmente penso que estamos moi de acordo con iso. Bueno, estou moi contento con que internet teña funcionado. Agardamos que así sexa tamén o martes para emisión ordinaria en directo do programa. Antonio, moitas grazas por terte unido a este bar nesta tarde de venres. Nada, un placer. Además me apetecía moito estar con Martín e con Joaquín, que son persoas moi sensatas, que a mí me gustan así, sensatas. E nada, pues que é un programa moi querido e que aquí estamos para o que faga falta. Eu participo menos porque non Por vexo que non ves os partidos de fora, fora? Por esa razón. non vexo os partidos de fora. E además vais a concertos de jazz. E ademais fixe de decir que para dous que quixen ver este ano, non foi en Stuttgart e outro foi co Elche. Sí. Bueno, Antonio. Os dous palmados. Bueno. Pues Os peores partidos. Que, bueno, mira, Tamén definitivamente é mala sorte, Pero A se verdade xogamos, que sufro moitísimo. Sí. Moitísimo. se xogamos unha eliminatoria guapa de Europa League, a verás, ¿no? A volta. Imagina Si tal, sí que o verei, sí. que esos son partidos. Sí, sí. Incluso estoy pensando de ver o partido de ida PAOK Celta. Sí, É como ver unha película e ver o terceiro acto, só hai que ver os tres. Agora sí, Es que agora sí que xa non hai excusa para non ver o Merece a partido pena, fora da casa en Europa. Cantos anos fai que non xogamos unha eliminatoria dos partidos? Porque coa Copa xa trocaron fai uns cantos anos e tal. Hasta agora que os dis 9 anos, 8. Pois moito tempo. Sí. Moitos anos se xogaron unha eliminatoria a dobre partido. O sea que, sí, vai estar interesante. Martín, moitas grazas a ti tamén por pasar este venres pola tarde. Parabéns polo teu artigo sobre Borja Iglesias. Continúa nesa liña. Moitísimas gracias, nada, espero que sirveira de algo, son causas sociais que sempre hai que apoiar, bastante orgulloso do clube na mensaxe que emitiu, nos medios e os propios xogadores,
Bueno, un placer estar con Antonio, que facía tempo que non coincidíamos, contigo e con Joaquín, como sempre. Nada, moitísimas ganas de eliminatoria, pero como di Joaquín, partido a partido, que iso non inventou o Cholo, ainda que nos fagan creer que sí, o partido a partido de sempre. Toca Xetafe, toca sufrir contra Bordalás, o sea, unha nova victoria e voltar á senda europea. O partido a partido xa o dicía Xulio César na Guerra das Galias, pero bueno, Joaquín, moitas grazas tamén a ti por estar aí e unha forte aperta a túa moza, que é un verdadeiro encanto falar con el. Unha aperta. Vou quitar, que denme conta de que levo os cores do Aston Villa, vou quitalo xa isto. Vou quitar estos... Mal presagio, nada. Sí, fora. Nada, nin Birmingham, nin historias, nada. En fin, unha aperta a todos. Pois deixo vos o balón a botar e vos, pois, dende os vosos lugares, Madrid, Vigo e o sur de Suecia, dade ese berro celeste para que o Celta saque algo positivo en Xetafe e nos vindeiros partidos da Liga que se nos veñen en riba. Preparados? Preparados. Grazas, por suposto, a todos os que estivestes aí ao outro lado comentando no chat e voltamos o martes, a hora de sempre, por volta das 8 da tarde noite en Vigo. E agora rematamos este venres de tarde. Boa fin de semana, como sempre, o de sempre. ¡Ala! Celta!